Novos Cinemas arrinca a vindeira semana o evento final dun festival que na súa terceira edición se ten convertido nun certame que vai máis alá das proxeccións e a competición audiovisual. Durante todo o ano teñen programado actividades e obradoiros a través da súa aula Novos Cinemas. E en toda a actividade que facemos todo o ano, non? Tanto a nivel formativo, a través dese proxecto que se chama Aula Novos Cinemas, non? Coordinado por Suso Novas, no que intentamos facer pois proxectos dende meternos na clase cos rapaces máis pequenos, ata talleres obradoiros coa universidade, que logo teñen un reflexo, como por exemplo este ano de Eloi Enciso, non? Que estivo facendo un obradoiro cos rapaces da universidade, dando lugar a unhas pezas que agora veremos no festival. A aposta pola formación continúa durante os días do festival da Man do Lab, unha selección de encontros con docentes, programadores e cineastas emerxentes abertos ao público, que busca afianzarse no panorama nacional como aterreo de estudo para proxectos en fase de desenvolvemento. O teatro principal acollerá as dúas seccións competitivas, a oficial e la Tesos, na que participarán 14 filmes, dos que 13 son estreas en Galicia e 3 estreas nacionais. O director do festival destacou a presenza de creadores da provincia. O único, tamén nos fai moito orgullo dicilo, non? O único filme que non é estrea é o de Diana Toucedo, que é unha cineasta que lle temos especial cariño, unha cineasta de Redondela, que estreou o seu filme na Berlinale este ano, e nos facía moita ilusión poder presentalo aquí, non? Incluso tamén o filme de clausura, que non compite, pero é o de Eloi Domínguez Serén, Amada, que ven de ser premiado en Xixón ou no Porto Postdoc, e outro cineasta da provincia, non? Bueno, son dous detalles, non? Que os filmes galegos tamén teñen unha presencia realmente, creemos que interesante. Na sección La Tesos proxectaránse 5 filmes de directores noveis. E todos os filmes, excepto un, estarán presentados polos seus cineastas, non? Que tamén creemos que é algo moi interesante. Son filmes que nos parecen especialmente indicados ademais para o público máis novo, para o público universitario. Son filmes de rapaces de apenas 30 anos, feitos con pouquísimos recursos ou case sen eles, pero que tamén están brillando a nivel internacional, non? Entón creemos que é unha iniciativa interesante para que teñan un feedback estes rapaces e se podan acercar ao cinema dunha maneira creativa e poder dialogar de tú a tú cos cineastas, non? A programación complétase con actuacións musicais nas salas Karma e El Pequeño. Novos Cinemas persegue ca súa programación dar a coñecer o máis destacado do cinema contemporáneo internacional, apostando pola heteroxeneidade, orixinalidade, liberdade creativa e compromiso estético dos novos creadores. O abono para ver todas as películas ten un prezo de 15 euros, mentres que cada sesión custará 3 euros. A programación pode consultarse na web do festival www.novoscinemas.com.